no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Os membros de Plademar, a plataforma en defensa da ría de Muros e Noia, extraeron varias conclusións esenciais das xornadas que organizaron durante este mes, en as que contaron con recoñecidos expertos neste campo. Por unha banda, Plademar pídelle ás administracións públicas responsables que fagan urxentemente as analíticas necesarias para ver se esa auga contaminada dos vertidos que dan á ría pode acabar afectando a propia ría e a poboación da zona. Estuvo ali a profesora titular da Universidade de Santiago no Departamento de Edafoloxía e Química Agrícola, que participou nun estudio que se fixera hai moitos anos sobre a mina, María Luisa Fernández Marco, vendo a situación na que se topan diferentes estruturas que ali hai, unha delas, unha das balsas, a balsa superior, xa está derruída e a seguinte está totalmente abandonada, e vendo os riscos que isto entraña para o perigro potencial que supón para os bancos marisqueiros e para a ría e para a saúde da xente, consideramos imprescindible facer uns estudios serios, unhas analíticas serias, porque fai falla, non estamos pedindo nada. Penso que é extremadamente necesario facer esos estudios. Ademais, despois de escoitar as explicacións dos expertos, os membros da plataforma piden que a administración se faga responsable do mantemento e reparación das balsas das minas de San Fins, visto a deixadez por parte da empresa. Que se fagan cargo e responsables do mantenimento destas infraestructuras, porque polo visto agora estas infraestructuras non son de nadie. Nin os que explotan agora mesmo a mina din que non está dentro das súas concesións, nin nada, pero o riesgo que aí temos é moi importante, porque é unha balsa, agora mesmo a que está pola parte da baixa é unha balsa de decantación que se fixo sobre os anos 40, está totalmente colmatada, e como balsa de decantación fíxose precisamente para decantar, para que os metais pesados que quedaran nesa balsa. Eso está, como decimos, en estado de abandono total e absoluto, visitamos aquilo e dá pena, e en calquer momento pode romper e ter un problema ecolóxico e de saúde pública moi importante. Outra das necesidades que detectaron durante as xornadas organizadas por Plademar é que se paralice o proxecto de rexeneración da ría e evitar así que se removan os fangos. Tamén estuvo Ricardo Prego Reboredo, doutor en Química pola Universidade de Santiago, investigador no Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, e é toda unha referencia na investigación das rías galegas, das que estudia os aportes fluviais e marinos que reciben, e a súa e tamén estudia o sedimento e a contaminación, así como os intercambios biogeoquímicos terra-océano. Consideramos que é unha persona experta na materia, sabe perfectamente do tema que estamos falando. Non somos un mariñeiro, nin un mariscador, é xente técnica en isto. E, bueno, nos estuvo tamén dicindo dos estudios que tiñan feitos daqui da ría, e desde a plataforma vimos que son estudios moi antigos, son de hai moito tempo. Consideramos que hai que estudiar moito máis isto, que é unha cousa suficientemente seria de repercusión e de calado social como para que haxa estudios recientes en estas materias. E do mesmo xeito, despois de escoitalo e vendo a súa traxectoria e a súa especialidade, non podemos, desde a plataforma, deixar de preguntarlle pola actuación que se pretende levar a cabo aquí no que é o interior de todo da ría, que é o tema do dragaxe e todo isto. Bien, pois, comentado yo
así por encima o que é o proxecto que hai de recoller esos lodos, esos fangos e quitalos de aí, el, que non é unha persona calquera, di que non aconsella ningunha actuación deste tipo neste espacio, se non fose extremadamente necesaria. Por qué? Porque as rías funcionan como funcionan, e esa é unha zona de sedimentación. Os metais pesados e todas estas cousas que hai depositadas de hai moitos anos, ao removerse, poden causar un problema moi grande. Os bancos marisqueiros están aquí ao lado, a zoa que se pretende facer o dragaxe non está nin a 1 kilómetro da zoa, aquí as corrientes son moi fortes, entonces desde a plataforma nos o que pedimos é que se pospoña o proxecto de rexeneración da ría e que non se removan eses fangos. Outra das súas conclusións principais foi a defensa dunha denominación de orixe protexida para o berberecho galego, tal e como lles aconsellaron os responsables da DOP do Mexillón. Porque creemos que a mellor garantía para identificar e protexer a calidade do noso produto no mercado globalizado que temos é esta, é unha DOP, non outra. Porque o custo dunha DOP non ten por que ser tan caro como contan. Unha DOP pode ser cara ou pode ser barata, depende de moitísimos factores. Non é vale tanto, non, depende do que fagas. Porque si se pode negociar ou xestionar un consello regulador para diferentes produtos, polo que si é posible mancomunar servicios, que nos decían que non en outras reunións. Si é posible, si se pode mancomunar servicios e si se pode chegar a que con un mesmo consello regulador aproveitar o mesmo consello regulador para varios produtos. E nas mesmas xornadas vimos que para nós a figura a acadar para este produto sería a DOP Berberecho de Galicia, non de Noia, sino de Galicia, porque vimos que outras marcas de calidade teñen diferentes eivas. Entre outras, como mostramos ali nas xornadas, varias hai que mirar nos lineares de diferentes supermercados, como ves que hai marcas de calidade como IXPs, que o único que fan é, por así decilo, non protexer realmente o produto, porque vimos, por poñer un exemplo, a IXP Ternasco de Aragón. Vese, conforme a ternera criada en Dinamarca, elaborado en Dinamarca, todo en Dinamarca, e despois temos a IXP daqui. Nós consideramos que esa non é a suficiente marca de protección para o noso produto. Polo tanto, decimos que hai varios exemplos e que nós consideramos que a marca para defender o berberecho de Galicia ten que ser unha DOP. Desde a plataforma chaman a atención tamén sobre a urxencia de depurar as augas ácidas que salen da mina de San Fins cun método efectivo, que se depuren o 100% das augas residuais da comarca de Noia e que se controlen as plantacións de eucalipto e se limpen os montes. A directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Mercedes Rodríguez, presidiu a reunión da Comisión Sectorial do Cerco do Consello Galego de Pesca, que tiña como a principal finalidade avaliar a situación das pesquerías para este ano, entre elas a da sardiña e a da anchoa, campañas que empezan xa este 1 de marzo. En relación á sardiña, o sector e a administración analizaron a proposta de resolución do Ministerio de Agricultura e Pesca para xestionar esta pesquería, chegando a un acordo para realizar unhas alegacións conxuntas e remitirllas ao Ministerio de cara a unha mellora das posibilidades de pesca. Entre as propostas acordadas está a de revisar a alza as cotas de captura semanais asignadas inicialmente a esta especie, de 3.000 kilos por barco e semana, e tamén os topes mensuais previstos para toda a flota antes do 31 de maio. Outro tema ao obxecto da xuntanza foi a campaña da anchoa no Cantábrico, que está próxima a iniciarse. Neste sentido, a Xunta e o sector analizaron a proposta de resolución da Secretaría Xeral de Pesca do propio Ministerio, acordando un incremento da reserva do TAC para o segundo período, de maneira que en lugar dun 10% quede nun 15% de reserva. Tamén acordaron solicitar o establecemento dun incremento proporcional dos topes máximos de capturas para este segundo período, xa que a que propón o Ministerio é menor con respecto ao primeiro. Ademais, en aras tamén da defensa da sustentabilidade da anchoa, a Administración e o sector do cerco propuxeron tamén establecer uns topes inferiores cando a talla da anchoa sexa moi pequena.
Achegámonos á Praza de Abastos de Ribeira para coñecer as razóns desta suba de prezos no peixe e no marisco, algo pouco habitual nesta época do ano. O temporal no mar, que mantén a boa parte da flota amarrada, pode ser unha das causas dese incremento. Sí, ayer se notó más, sí, que estos días sí. Pues nada, hubo un poco chopo, rayas y algo, vamos, algo de otras especies también hay, pero sobre mínimos. Lo que más hubo fue chopo y las rayas. Después lo otro fue aviando poco a poco. Hay lenguado, hubo abadejo, ¿sabes? Hoy quizás se note algo más. Sí, a ver, entrou un pouquiño, pero vai moi caro. Mi madre, eu comprei antes de ayer unha caixinha de chincho, 60 euros, co IVA 62. O sea que é carísimo. O que pasa que non lle ni nada, único un pouco por ter aquí peixe, que ademais a ese xural non se lle jana nada, nada de nada. Pois polo mal tempo. Salieron un pouco porque hai mal tempo, pero sempre salen. Sempre se junta pescado. Vienen de Noia, de Finisterre, vienen de todos lados e vienen para aquí para Ribeira. Precisamente este desabastecemento deriva nun leve incremento dos prezos nalgunhas especies, aínda que non se trata de sumas desorbitadas, posto que o consumidor non está para moito dispendio. Sí, a ver, notase porque non tes a cantidad de peixe que tes que ter todos os días, están as caixas vacías. Bueno, ayer no hubo sargo, el pescado de pescar, lo que es de pesca así con anzuelo, ese ya nada. Todo tiene que venir con red. A pesar de que a xente vai animándose a mercar, os vendedores non son moi optimistas, dado que o mal tempo, ademais de encarecer o produto, non anima a xente a chegarse ata as prazas, nunhas datas como Entroido, nas que tradicionalmente as vendas soen baixar, debido tamén ao consumo doutros produtos típicos. Queixase dos precios, pero bueno, agora mañán tuvemos boa venta, se che vou dicir por qué, porque a xente estaba farta de carne, entonces ven o peixe. Y ahora al venir la Semana Santa, supongo que un poco más, siempre se incrementa más. Pues tienes de todo. Mira, la cebilla pequeña está a 10 euros, las colas de rape a 12, el chopo a 10, donde estaba a 8, ¿sabes? Se incrementó un poco. Bueno, la lubina, también no hubo mucha, que estos días atrás había lubina bastante. Y la maragota, bueno. Está así. Claro, porque está mal tiempo y los barcos no van. No hay... Van los que van, pero estamos en épocas de que estamos empalajados de tantos cocidos. Hay que depurarse un pouco con peixe. Un pouquinho máis caro vai. Para ser unas épocas en donde el pescado está normalmente más barato, este año no estuvo. Como en otros años, por ejemplo, este año no estuvo. Sí, eso fijo ya. Sí, porque al haber la Semana Santa por medio, pues la gente come pescado. Sea congelado, sea fresco, lo come. Aínda así, as expectativas non son de todo malas, e de cara aos próximos días agardan que haxa máis peixe para poder ofrecer ao consumidor maior variedade e tamén mellor prezo. O Diario Oficial de Galicia publicaba tamén esta semana a convocatoria de 2017 das axudas para investimento a pequenas e medianas empresas de transformación dos produtos pesqueiros e de acuicultura. A Consellería do Mar destina máis de 18 millóns de euros a estas achegas, preto dos 8 millóns para esta anualidade e máis de 10 para o ano 2018. Estas subvencións serán cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo e de Pesca. A través destas achegas apoiaránse ata o 50% dos investimentos que fagan as PEMES que fomenten a sustentabilidade ambiental. Serán obxecto delas os proxectos que contribúan a aforrar enerxía ou reducir o impacto no medio ambiente, que melloren a seguridade, a hixiene, a saúde e as condicións de traballo das plantas e que axuden tamén á transformación de capturas de peixe comercial que non se poida destinar ao consumo humano. Tamén se subvencionarán aquelas actuacións relacionadas coa transformación de produtos da acuicultura ecolóxica, así como aqueles que dean lugar a novos e mellores produtos, procesos e sistemas de xestión e organización, entre outros. Os interesados en cursar as solicitudes poderán consultar os requisitos e a documentación necesaria na orde xa publicada no DOGA. O prazo de presentación de solicitudes será dun mes.
Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A Xunta de Galicia renova o plan de aproveitamento específico que permitirá capturar unha tonelada de anguía na desembocadura do río Tambre. A tempada de pesca dará comezo o próximo 1 de maio e desenvolverase no tramo de río comprendido entre a liña que une Punta Testal con Punta Requeixo e Ponte Nafonso, excepto a zona da desembocadura do río Tines. Como nas campañas anteriores, as capturas realizaránse cunha nasa especial de tipo boitirón e terán unha dimensión mínima de 20 centímetros. Segundo detalla o plan de aproveitamento específico, deberase devolver ao río calquera outra especie que entre nas nasas, que terán que levantarse diariamente. O horario de pesca estará comprendido entre as 12 horas do luns ata as 12 horas do sábado, cun máximo de 8 horas ao día de traballo. Ademais, tal e como indica o dito plan, deberase respetar o ciclo vital da especie, polo que só estará permitida a pesca da anguía amarela, e devolverase de forma inmediata ao río as capturas que mostren signos externos propios da fase coñecida como anguía prateada. O Diario Oficial de Galicia publicaba esta semana as datas para a realización dos exames teóricos e prácticos ordinarios libres para obter os títulos que permiten manexar embarcacións de lecer e motos náuticas en Galicia. As titulacións para as que se convocan os exames son patrón para a navegación básica, patrón de embarcación de lecer, patrón de iate, capitán de iate e patrón de motos náuticas A e B. Para poder optar a estas titulacións realizaránse exames teóricos e prácticos nos centros oficiais de ensino pesqueiro da Consellería do Mar. As persoas interesadas en presentarse a estes exames deberán solicitar a súa admisión mediante unha solicitude dirixida ao Centro Oficial de Ensino Pesqueiro, onde ten previsto realizar o exame. Ademais, na orde publicada xa no DOGA poderá consultarse a documentación complementaria que debe presentarse coa solicitude. Para a convocatoria de maio poderán inscribirse do 27 de marzo ao 18 de abril, ambos incluídos, e para a de setembro o período de matrícula é do 20 de xullo ao 10 de agosto, ambos tamén incluídos. Preto de 3.000 nenos e nenas de 50 centros educativos de distintas zonas de Galicia beneficiaránse no mes de marzo das campañas da Consellería do Mar O sabor da aventura está no mar e ponlle as pilas o teu bocata, destinadas a promover o consumo de produtos do mar entre a poboación infantil. Nese mes beneficiaránse da iniciativa O sabor da aventura está no mar máis de 2.100 alumnos e alumnas. Esta campaña ten como obxectivo ampliar os coñecementos e o interese dos nenos e nenas sobre os produtos do mar na dieta e impulsar o seu consumo. Ademais, busca achegar os participantes á realidade dos portos e das vilas costeiras e ensinarlles a utilizar os produtos do mar dende o punto de vista gastronómico, empregando produtos frescos como base para realizar pratos sinxelos. Para iso contempla obradoiros lúdicos nos que se inclúe a realización dunha obra de teatro e outras actividades, tamén excursións para coñecer as características do traballo dos profesionais do mar, os produtos que capturan as súas propiedades nutritivas, o seu sabor e a súa textura. Por outra banda, a campaña Ponlle pilas ao teu bocata chegará no mes de marzo a alrededor de 850 nenos e nenas coa finalidade de ampliar os seus coñecementos sobre as conservas de produtos do mar e as posibilidades que ofrecen no ámbito da alimentación. Ambas campañas están dirixidas a un público de entre 3 e 14 anos, forman parte do programa Aliméntate Ben do Plan Proxecta da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria e desenvólvense nos centros educativos inscritos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta,
túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.